narrativa galega, composta polos autores da xeración dos 50, denominada así porque comezan a publicar nesta época. A nova narrativa galega ten un carácter rompedor. Inspírase en modelos foráneos e innovadores, sobre todo na Nouveau Roman francesa. Como vedes, estou nun lugar pechado e asfixiante. Isto é, porque esta narrativa se desenvolve en lugares así. Os personaxes desta obra son enfermos, tolos, traumatizados e deshumanizados. Non hai héroes, e hai tantos personaxes que tampouco pode haber protagonistas. En canto ao lector, precisa que o lector sexa activo, que entre na psicología dos personaxes e que comprenda as súas cosas. A loucura, a angustia, a violencia e a morte son os temas principais desta narrativa. Por esta razón, é tan importante o subconsciente e o mundo dos sonhos. O tempo pode estar parado, porque é importante entrar na psicología dos personaxes ou pode haber saltos temporais. Existen moitos narradores, con moito monólogo interior. Estes narradores chegan a entrar dentro dos personaxes, chegando a falar como se fosen eles mesmos. Pois ata aquí a explicación da nova narrativa galega. Espero que vos gustase.